Dentro dese exercicio de austeridade, impulsaremos, por exemplo, o establecemento, a través da Federación Galega de Municipios e Provincias, dunha táboa de soldos de referencia para alcaldes e concelleiros de toda Galicia. E criterios que xustifiquen todas e cada unha das dedicacións exclusivas dos membros do Goberno. Tamén se reducirán o número de asesores e cargos de confianza nos concellos, alo menos un 30%, nas grandes cidades e nos concellos onde se detecte situacións anómalas e onde exista marxe para elo. A reducción dos custes de asesoramento externo, os plans de aforro de gastos correntes e a racionalización de entes e sociedades municipais serán outras das medidas que o Partido Popular de Galicia poñerá en marcha nos concellos que goberne despois do 22 de marzo. Estou certo de que os cidadáns elixirán nas urnas este modelo económico. Este modelo económico que rompe co inmobilismo reinante nos concellos como este, o de Ferrol, que nos acolle, e abre as portas a políticas novas, e que soamente poden poñer en marcha políticos novos, como José Manuel Rey.